Seguimos de visita pola terceira Feira das Emprendedoras de Compostela e estamos no espazo dunha das empresas de base tecnolóxica da Universidade de Santiago, que saliu da Facultade de Ciencias Económicas aquí do campus de Santiago, en iEconomics, como o seu nome indica, unha empresa, un spin-off que está albergada no edificio Emprendia, empresa en base a resultados de investigación, e que temos a sorte aquí de contar cas súas promotoras, con Yolanda Pena e con Aizan. Que tal? Bo día. Moi bo día. Moitas gracias pola invitación. Gracias a vos por estar aquí. A que os adicades desde iEconomics. Thank you for this opportunity to be here. We are a research center, iEconomics Research Center, and what we're doing, we're trying to develop the software that will help the policymaker take the optimal decision and take in account not only economic impact of their action, but also environmental and the social. Entonces, para poñer un exempliño claro do que facemos, a nosa metodoloxía permite facer análisis de impacto a nivel local ou donde as tabas impotapo non están moi desarrollada, e como dixo Aixán, agora estamos facendo un software sobre isto. Entonces, por exemplo, evaluamos cal sería o impacto económico en toda Galicia, tamén na Mariña, se se vai a Alcoa, por exemplo. Entonces facemos ese tipo de análisis en termos de produción, valor engadido e emprego. No caso galego non aplicamos tamén na parte ambiental, pero sí que no software o estamos desarrollando tamén canto sería en términos unha política, que impacto tería de forma ambiental ou de consumo de auga. Despois, o que estamos tamén intentando incluir nestes tipo de modelos é que o emprego este separado entre homes e mulleres. Entonces, se alguén fai unha política e se mide o impacto desa política, as políticas non son neutras. Entonces, saber se os empregos que se están xerando son máis de mulleres, máis de homes, ou como se están facendo esas políticas, un pouco para poder racionalizar un pouco todos os presupostos. É dicir, que é unha empresa no eido das ciencias sociais, sí, que mira como as persoas participamos en base aos datos. Exactamente. Entonces, nós o que damos é empíricamente cales son os efectos, tanto directos, indirectos, como inducidos, é dicir, polo que consume a xente en términos dos salarios que se xeran, a nivel local e internacional. Entonces, un pouco que os axentes sociais e os decisores de políticas, temos o noso mercado está tamén moi centrado en Asia Central, de onde hai xa, e onde teñen máis problemas cos datos, poidan saber cales son as consecuencias das mesmas para tomar na toma de decisións. É dicir, que é unha empresa internacionalizada, sí, totalmente, porque xa nace cun equipo internacional, liderado en femenino, pero tamén de base tecnolóxica, sí, basado nun coñecemento dun grupo de investigación, sí, realmente. Exactamente. O que se transmitiu foron dous algoritmos, un é o PAD-RAS. O que permite o PAD-RAS é que as tablas inputado, porque son a base do instrumento para facer os cálculos, se poidan facer tamén a nivel local, actualizar en zonas onde tamén teñen pouca información, porque estas tablas, por exemplo, aquí en Galicia temos a sorte de que o Instituto Galego de Estadísticas produce, pero na maioría das rexións non se producen, ou se ti queres facer un impacto máis a nivel local, tampouco están feitas. Entonces, as metodoloxías estas permiten regionalizar con pouca información, o sea, con información básica de produción, e permite tamén actualizalas no tempo. Entonces, con esta tecnoloxía, o que é a nosa base tecnolóxica, agora con un proxecto de innovación de CEDETI Neotec, que é o que polo que somos agora tamén temos o sello de empresa de PYME innovadora. O que estamos é construindo unha plataforma con estes algoritmos, unha para que sea máis fácil de visualizar e transmitir, que xa sei que non é tan fácil, e outra para que eles mesmos poidan usar este instrumento, que non teñamos que facer un análisis cada vez que haxa unha política, pero que os análisis básicos, os decisores, os poidan realmente facer por eles mesmos. Moi ben.
a isto lle aplicada esa perspectiva de xénero, porque claro, partides de como as persoas participan en todos os procesos. A vosa clientela, principalmente administracións, pero tamén poden ser particulares ou empresas, non? Sí, exactamente, you can talk about this. We are our clients. Yeah, the main clients that are included is the international company, organization like Asian Development Bank, the World Bank, or the private company that would like, for example, have an impact on the region. For example, if it's like a mono city and they have the main big share of the regional production, so they can, for example, if they close the company or there is some changes, so it will impact regionally or locally with a really big significance. So we do this kind of impact for the companies, for the private companies, and of course for the government who would like to introduce the new policy, or for example to simulate how different policy will impact differently different social groups, or how they will impact, for example, women and men differently, so, and environmentally as well. Bueno, pois moitas gracias. A verdade é que tamén é importante amosarlle á sociedade que da nosa facultade, da Facultade de Ciencias Económicas, das Ciencias Sociais, tamén se crea emprendemento de base tecnolóxica. Exactamente. E se lidera cos vos valores do feminismo, e aquí o está desfacendo dúas mulleres neste espacio como é o edificio Emprendia, e en breve tamén xa despegando como unha gran empresa na que vos vades a converter. Eso espero. Claro que sí. Moitas gracias. Muchísimas gracias. Gracias. Chao.